Bos días, benvidos ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. É 1 do mediodía, mércores 6 de maio, e comenzamos. Coa túa axuda, a Aspace Lugo segue avanzando, e o lema co que a Asociación de Parálisis Cerebral invita a todos os lucenses á súa segunda gala benéfica. Celebrarase o domingo 10 de maio a partir das 5 da tarde no Auditorio Gustavo Freire. Nós compartimos unha das actividades que organizan para chegarnos ao importante labor que desenvolve este colectivo. Vexamos o vídeo. Montar a cabalo é unha das terapias favoritas dos nenos de Aspace Lugo. Los caballos se llaman uno furia y otro vaquita. A práctica da equitación favorece a función motora dos rapaces con parálise cerebral. Físicamente lo que les aporta pues, es una motilidad, digamos, tranquila, una gimnasia un poco pasiva en los músculos, no tanto de la espalda como de las piernas. Se ven en un medio distinto, cómo camina el caballo, los músculos, cómo se le mueven, y enseguida tú ves cómo van cambiando de una actitud muy pasiva, ¿no?, a una actitud ciertamente mucho más activa, ¿no? Pasan la tarde en familia, entre amigos. Pues yo vengo para también ayudar a mi hermano a que se divierta más y para también ayudar algo a los profesores y a montar a caballo yo también y pasármelo bien. También vengo a ayudarles a los niños con parálisis cerebral. Rocío e a súa nai desprázanse ás instalacións da hípica preto de Lugo dende Antas de Ulla. Levan en Aspace dende a súa fundación hai 21 anos. Son unha das fundadoras da asociación, os inicios foron moi difíciles, non tiñamos local, tiñamos que xuntarnos pois nunha cafetería, nun sitio que nos prestaran, para poder facer as reunións. Lograronse moitas cousas, faltan moitas aínda, pero, bueno, esta tamén é unha máis das que se foron logrando. Os nenos aquí pasan moi ben, xúntanse todos, están todos xuntos, é unha motivación para eles. Loitan a diario por acadar o desenvolvemento persoal dos seus fillos e lograr a súa plena integración. Rocío está no Instituto de Monterroso, está facendo un ciclo de informática, leva ali 15 anos no instituto, está moi ben, está integrada moi ben. A atención e tratamentos que precisan require dun gran esforzo persoal e económico. Os nenos que teñen parálisis cerebral hasta os 6 anos están cobertos polo Servicio de Atención Temprana dos Sergas, onde reciben terapias de fisioterapia, logopedia, psicomotricidade, terapia ocupacional. A partir dos 6 anos danos de alta dese servizo. Entonces, por ese motivo, a necesidade da asociación, porque as familias temos que buscar terapias complementarias para os nenos fora, pagándoas. Para facer visible a parálise cerebral e os retos aos que se enfrontan as familias, Aspace organiza por segundo ano consecutivo unha gala solidaria. A gala non só ten unha finalidade recaudatoria, senón unha finalidade de socialización do noso colectivo co resto da sociedade. Colabora desinteresadamente o Mago Rafa, que é a segunda vez que colabora con nós, con Aspace Lugo, colabora tamén Carta de Axuste, colabora Ritmo Lugo e colabora Dani Polo. Será o domingo 10 de maio no Auditorio Gustavo Freire ás 5 da tarde. Estades todos invitados. Eles están dispostos a participar da festa. E ti? ¡Divirtámonos xuntos! Deixamos a gala para este domingo e seguimos con máis noticias da actualidade. Bos días, David, que nos traes? Bos días, Verónica. Gusta andar en bici e o desafío Volta a Lugo foi todo un éxito. Preto de 150 afeccionados ao ciclismo viron a experiencia dunha volta cicloturista por etapas, a primeira destas características que se celebra en Galicia. A TIC non podía faltar esta cita que suma o fomento da práctica do deporte e a promoción na nosa provincia. Dentro o vídeo. Vamos aí, venga!
Din os que o practican que o sufrimento é a base do ciclismo, e parece ser que sí. Estes deportistas van enfrontarse o último dos 3 días do desafío Volta a Lugo, o primeiro evento cicloturista por etapas en bicicleta de carreteira que transcorreu polas comarcas. Unha etapa de 80 km e un desnivel acumulado de 1.850 metros con Pobra de Brollón como punto de partida e de chegada. De cansancio bien y bueno, a ver cómo se da hoy, porque hoy es la etapa dura, con puertos y bueno, a ver qué sale. Logo das firmas necesarias, a desexada saída. Espéranlles máis de 80 km e 3 saltos de montaña. A choiva e o estado do asfalto non desaniman a estes deportistas, nin tampouco os afeccionados que lles animan. 3 saltos de montaña e o cansanzo acumulado dos 2 días anteriores nótanse nas pernas, pero a meta está cada vez máis cerca, algo que motiva e moito a estes corredores. Van satisfeitos coa organización, cos percorridos que plantexamos. Houve algunha incidencia, o malo foi o tempo, que choveunos en casi todas as etapas, pero bueno, cousas que pasan e despois, pues bueno, o último día a carretera estaba un poquinho peor, pero bueno, basicamente estamos satisfeitos cos resultados obtidos hasta o momento. Fue una prueba muy dura, pues una etapa de montaña. De hecho, había 3 puertos, pero después había un rompepiernas. Las bajadas eran súper peligrosas, la lluvia, pero bueno, una etapa de montaña es así. Hemos disfrutado muchísimo. Yo volvería otra vez y ojalá que el año que viene lo vuelvan a repetir. Antes de voltar a casa, o descanso merecido. Deixamos a volta e pasamos agora á crónica internacional. Cruzamos o Atlántico rumbo a Estados Unidos. Imos a Nova York, ali se encontra nos enviada especial Cristina, sufrindo en primeira persoa o furacán Tiki-Taka. Bos días, Cristina. Como é a situación nestes momentos? Bos días, David. Bos días aí e boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas, ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio, dende que o furacán alcanzou a costa. Os refachos alcanzan os 500 km/h, de feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo. Así que devolvemos a conexión no estudio. Un saúdo. Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. E aquí nos, ao pé do cañón, traballando. En fin, de volta no noso país. É o momento da nosa especial Ti Conquista. Bos días, Verónica. Hoxe no espazo da enquisa facemos a seguinte pregunta. Que foi antes, o ovo ou a galiña? E por qué? Non sei, paso... Pasa. Bueno, pois pasamos a outra persoa. Ana? O ovo, non? Non sei. Eu penso que ovo, pero... Bueno, pois seguimos buscando máis opinións. Creo que foi o ovo, primeiro, porque as galiñas necesitan salir de algún sitio e tocalle do ovo. Bueno, pois aquí tedes as opinións destes amables colaboradores. Isto é todo e ata pronto. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade. Coa Ti Conquista despedimos hoxe o noso Tico Diario. Agradecemos a colaboración do IES San Xiao de Lugo, así como a todos os que fixeron posible levar este programa adiante. Pasamos xa a información meteorolóxica da man do noso intrépido home do tempo, Julio. Moitas gracias e ata pronto.
bos días, empezamos a xornada chovendo, inda que ao largo do día irán mellorando as temperaturas. Durante estes próximos días a temperatura será moi agradable, inda que non sairá o sol hasta finais de semana. En Lugo disfrutaremos dunha temperatura agradable, sen choivas, podremos disfrutar do noso San Froilán. Con isto nada máis, espero que disfrutedes da xornada.